debemos hacerlo, pero desde luego que non estamos moi longe, non estamos moi longe. Pero probablemente para algúns hoxe non pasou nada, nada de nada. Hoxe pola mañá, medios de comunicación perfectamente controlados polo poder, decían que non pasaba nada neste país. E vamos a preguntar o mismo que fai uns tantos meses. Que facedes aquí un día laborable? Manifestarnos, lutar. Si estamos aquí porque temos unha folga, e a folga deu un resultado. Mal que me pese a algúns que hoxe chamamos a cargos. E creo que temos que modificarlo. Non son lacayos, son traidores. Son traidores. Esta mañana. Sindicatos, Copoder, Comisión, UGT. Sindicatos, Copoder, Comisión, UGT. Sindicatos, Copoder. Entre os moitos, mentres que moitos e moitas as portales aquí, xa estábamos a xudar os compañeiros e compañeiras coaccionados pola patronal, polo goberno e pola policía a que exerceran o seu dereito a folga, mentres que estábamos axudando, mentres que nos estábamos mollando, como nos mollamos no transcurso desta maña. Algúns deslizaron e filtraron que xa teñen un preacordo, xa teñen un preacordo. Esta madrugada, ás 3 da mañá, ás 3 da mañá, filtran que teñen un preacordo. Véndenos que nos podemos seguir xubilando aos 65 anos. Sí, si cotizamos 38 anos e medio, votade a conta, votade a conta. Si a edad de subida, si a edad de media de entrada no mercado laboral son 30 años, a mí sale de 68 y medio. 68 y medio. O disfracen como disfracen, hoxe asinaron a subilación aos 67 años. Foi o que fixeron. Pero non só eso. Non só eso. Siguen, porque non sale, non están definido. Siguen sin decirnos hasta onde acordaron incrementar ou teñen pensado acordar incrementar a edade de cálculo para a xubilación. Se a 20 ou 25 anos para que as nosas pensións se vexan mermadas entre un 10 e un 30%. Ou mesmo, se nos van elevar o tempo mínimo cotizado para ter derecho a pensión de xubilación a 20 ou 25 anos, para que non as poidamos ter. E eso sí, para que igual non nos quedan que o remedio. Vayamos a negociar plans de pensións con aqueles que fan eses estudos que dicen que a Caixa vai quebrar, que dicen que a Caixa vai quebrar, e para aqueles que van facer negocio con as nosas pensións, que son exactamente os mismos aos que están levantando o tope das pensións, que son eles poderán cobrar, porque son os únicos que se poden permitir cotizar cantidades ingentes. Para eles non hai problema, e a Caixa non quebra. Hoxe, vamos a... ¡Pedido! ¡Pedido! ¡Libertad!
Las secretarías sindicales estamos en pleno proceso de reunión sindical. Tenemos que votarnos los comités de empresa y de representación de las empresas. No representan a los trabajadores, representan a patronal, a banca y los más puros, los oscuros intereses. Y también tenemos que votar o PSOE y el PP de cualquier representación institucional que pueda tener, tanto monta, monta, tanto. Por último, sea para rematar, sea para rematar, no quiero esquecerme, no quiero esquecerme de que hoy con nos también participaron y también estuvieron en la rúa, como le daba de esta consigna, al igual que el 29 de septiembre, a Central Unitaria de Trabajo.